Cada vez que abre estas ventas, Avelino pon a funcionar a maquinaria no seu taller. Este gandeiro da Fonsagrada dedica o seu tempo libre a fabricar navallas. Non é unha afección nova, leva facendo neste pequeno recuncho desde que era un neno. Aprendeu do mellor o seu avó, quen dedicou toda unha vida a este oficio. Ao principio dá o ventilador, é o que faz. E depois, co tempo, vas empezando a fazer follas, mangos. Tuve ali, tuve uns 7 anos fora daqui. E agora o meu avó morreu, e cando volvín, deu-me de volver a... Porque, meus padres jubilaronse, quedei-me cas vacas da casa. E como hobby, deu-me de volver a revivir isto. Aínda que emprega nova maquinaria eléctrica, Eu vou fazer a raja, onde alojamos a hoja, para facer o alojamento da hoja. Que é facer unha serra no medio do banco. hai partes do proceso como a forxa, que segue a traballar de forma artesanal. O que é facer a folla todo, fago con máis de 100 años. Espalmando a mão, con corván, todo templado, todo. E segue facendo coa bella ferramenta do seu avó. Calculo que por aí 100 anos terá todo isto. Os que son os martillos e tenazas e todo isto. E supoño que algunhas xa sería do padre dele. Asegura que un arte meticuloso é para o que se require paciencia. Temos que ter en conta que hai navallas que facemos aquí, o que fago eu, que levan 80 piezas no banco. Que leva moito tempo facelas. Avelino é o único artesán da comarca que mantén vivo este arte ancestral, moi arraigado en zonas como Río Torto ou as veciñas asturianas Oscos e Taramundi. Grazas a iso, estas navallas da Fonsagrada están por todo o mundo. E por aquí en todas partes, en Argentina, en China, en toda Europa, porque hai xente que é emigrante daqui, e cando ven, quer levar un recordo daqui. Traballa por encargo e os mangos que fai son totalmente personalizados. No seu bodegón de coitelería ten tamén estas miniaturas que son verdadeiras xoias artesanais.